Que tal, señoras e señores? Son as 6:31 da tarde. Como cada tarde estamos aquí cociñando en directo na Televisión de Galicia no Voltas co Prato. Oxe luns, oxe día de cociñar. Ademais, que día malo hai hoxe na casa? Está chovendo fora. Que dir facer? Poñer a TVG e cociñar connosco. E ademais tedes, como sempre, as receitas no noso Instagram. Así que entrade, por favor, seguídenos, que xa pasamos dos 2000. Un aplauso, que pasamos dos 2000. Un aplauso para nós, que o merecemos. Merecemos ese aplauso, sí, merecemos ese aplauso. Aí está, @Voltas co Prato. Sempre dicimos que a receita é cousa vosa da xente que está na casa, pero os cociñeiros, ai, que xenio teñen, eh? Os cociñeiros xa os poñemos nós. Que pasen, por favor, Xulio e Begoña, un aplauso. Epa. Ai, unha semana máis aquí, 141. Este é o 141 a Voltas co Prato. Capicúa, é Capicúa. Capicúa, sí. Xulio, como te sintes despois de 141 programas? Pois como se fora a primeira vez. Como a primeira vez, Sí. non? Estás igual de repugnante. Sí. Todo igual de nervioso. Igual de nervioso. No, menos. No, menos. E Begoña... Estou ben. Non sei, pensei que me vas preguntar, a ver que tal. Cantos cafés tomaches hoxe? Hoxe tomei 2, 3. É que te noto así un pouco... Sí, porque viña así no tren. Dixen, Un pouco sobada. a ver se moi pa Coruña. Bueno, haberá moita xente que estará dicindo, pero que fai esta xente hoxe? Pois imos ver que nos trae Marisa, de Ferrol. Chámame Marisa e son de Ferrol. Vou-vos contar como facía eu a fideuá. Primeiro, troceamos o raco e dorámolo, despois salteamos o resto de marisco e reservamos. No mismo aceite salteamos o allo, o tomate, o pimentón, o azafrán e os fideus. Botamos o caldo quente, un pouco sal e deixamos cocer tranquilamente. Cando este todo cocido, botamos o rape e o marisco. Deixamos que coza todo xunto. A min quedábame moi rica, así que espero que a vos tamén. Un saúdo. Causoume curiosidade unha cousa que dixo... Que faz? Nada. Por favor, compañeros, non lle volvades dar café. Vale, non lle deades máis café. Digo que me saltou a curiosidade con algo que dicía Marisa, que dicía ela, a min quedábame moi rico. Igual ahora xa non o fai tanto. Claro, ou non pode facelo. Ou non pode facelo, pero tedes que recordarlle eses sabores. Vos. Eso é complicado. Eso é complicado, é difícil. Que vas facer? Pero é bonito. Que vas facer? Unha fideuá, que vou facer? Bueno, sendo ti igual faz un bocadillo de fideos. Pasa que como non había presupuesto, Vale. eu en vez de peixe sapo vou utilizar unha punta de raya que me quedou. Vale. A quijada, a zona da quijada da raya, que teño aquí os osos. Que zona é esa? A quijada, a parte de... A parte- Cando quita la cabeza, Sí. esa parte, o hueso que queda aí, Vale. ese hueso que de Vale, feito anda que vas por a aquí, utilizar ti. e vou utilizar as espiñas e o hueso para... Bueno, as espiñas, o cartílago e o hueso para facer un caldiño. Vale. E vou poñer 5 langostinos que sobraron congelados ali do estuche de boa. Un clásico de Xulio Mato, que che sobra raya, por fa unha fideuá. Claro. Fideuá de raya e langostinos. E a nosa queridísima Begoña Cafetería Vázquez. Pois vou a facer unha fideuá. Pero vamos facer unha fideuá negra. Completamente negra, sí, Vale. de chipirón. Con tinta... Ah, con Con tinta. Con luriñas. Sí, aí. con luriñas. Que guai. Vamos a facer unha salsiña cun allo. Perfecto. Pois veña, poñémonos a mansa obra na Voltas co Prato e imos cociñar. Marchamos con Begoña. Veña. Vale, pois Vamos alá. temos aí co allo. Vou encender o forno. O allo porque tes o papel de aluminio. Para que non se me... Eu o que quero é que se me cociñe aquí dentro, que non perdo os jugos. Ah, vale, pero entendo que vas meter no forno así. Vou non meter no forno, así enteiro. Vale. Porque despois eu vou usar pois 2 ou 3 dentes. O resto podelo guardar na nevera que aguanta perfectamente. Ou podémolo meter en aceite, que tamén nos aguanta bastante tempo, vale? Podes facer con calquer tipo de allo, calquer allo, non hai problema ningún. Hai allos bons, allos malos. Bueno, vale, moi ben. Entón o allo ten que ser bo. Ten que ser bo, claro. Non, que por certo, estamos no mes de poñelo allo. Sí. Non se pon agora. Na xaneira ou en decembro? Sí. E ti xa puxeches na casa? Eu sí. Sí. Claro. Cantos puxeches? Uns poucos. Cantos Para fazer puxeches? 2 ristres. Non puxen poucos. A ver, cantos puxeches? Por aí eu que sei. É que nos contei. Non, plantou nos tua nai, non puxes ti. Miña mãe sempre planta, sempre vai adiantada. Pero este ano teño unha técnica nova que ela ainda non sabe. Por qué? Porque comprei trébol. Como Estás trébol? enterando ahora mismo. Sí. Para non arrancar as ervas, comprei trébol. Sí, pero mira... Estás engañando a tua nai. Para o cultivo, hai unha das maneiras que eu... Bueno, vou ir preparando mientras se conto. Sí. Vale. Pois para cultivar o allo. No,
Por exemplo, pos pementos, pas tomateiras e peso todo, vale? Pois o que fixen vai ser plantar as tomateiras e plantar esas e sementar con elas trébol. Pa que? Pa que lle salga o trébol por debaixo e así non medra a erva. Ah, non che medra a erva mala. Claro. Claro, a erva que despois che vai subindo por o Pero resto dos o trébol cultivos. non lle come moito á planta. Ah, por eso Bueno, vai ser plantas unha proba trébol. deste ano. A ver o que pasa, xa che Ah, contaré. mira que curioso. Pois, por certo, a xente que está na casa, chamádenos a contar desto, e se nos cultivos facedes o mesmo, e tedes aí o teléfono do programa, pois se vos nos cultivos tamén sementades trébol, o que facedes, non? Porque hai moita xente, por exemplo, que fai é polos laterais das Botarlle leiras, palla. botarlle palla ou botarlle Sí. a erva que se gaches, non? Previamente. Sí, Pois, exacto. chamade a volta a Escoprate e comentádenos. E de paso, se queredes comentar algunha receita, 664-4834-19. Deixamos isto aquí, vale? Perfecto. Deixamos Vou facer un vamos con sofritiño. Xulio Mato. Pois mira, estou dourando un poquinho o fideo. Ajá. É o fideo cabello este finiño. A ver, dalle Vale. outra vez, que quero ver ese meneo. Epa. Moi ben, Vale. moi ben. Temos que... Isto para que se fai? Para que non se apelmace despois, que nos quede máis sueltiño. Sí. Quedou de profesional, pero a mitad dos fideos van por fora, eh? Mitad non, porque necesitaba solo 80%. Vale. Entón, Entón, e para que o facías? Dicías, para que? para que quede máis sueltiño despois, para que non nos quede apelmazado. Vale. Porque este fideo, como é tan finiño, vai se nos facer en... Normalmente faríasenos en 3-4 minutos, pero así prolongamos un poquinho máis o tempo. Pero veixo que xa tes algún que está así douradinho, Claro, sí, non? sí, sí. Ten que ir xa se van cambiando todos dourando. pouco a pouco de cor Que guai. e vámoslo reservar. Entón, por outro lado, aquí teño unha poquinha cebola relada Vale, vai ser- cantos gramos tes máis ou menos do paquete? de fideo. Sí. Uns entre 35 e 40 gramos por persoa. Nada máis? máis ou menos, Ah, por sí. persoa, vale, Sí, por por persoa. persoa. Aquí habrá uns entre 70... Bueno, había 80, habrá 70 ahora. 70. Vale, entón isto vale para dúas persoas, máis ou menos, o que vas facer ti, Sí, non? máis ou menos para Ou dúas unha persoas. persoa que come moito e que ten moita fame. Eso é. Pero mira, Exactamente. e agora Vale. reservámolos, como se están douradinhos, Vale. en a mesma... Ti Dime. puxeche os allos ou non? Ou ti non pos? No, non poño allos. Ti non pos nada. E os allos, eso son begoñadas. Begoñadas. Pero no, pero está moi ben, Eso dai un sabor. Ahora fai unha pelota. Dai E o do trébol estuvo ben, o Dai un truco sabor do moi trébol. ben. O truco do trébol estuvo moi ben. O que fai begoña dai un sabor moi bo. O allo asado potencia o sabor do No, allo. pero non digo si asas allos, digo si plantaches allos ti. Ou non plantas. Eu como plantar, non planto? Nunha maceta no balcón. Eu que sei. Eu non teño terras. Ao mellor tes leiras por aí. Eu non teño terras, Por eu teño filla monte. adiante. Eu teño monte. Claro. Por Era máis. reservas ali unha parceliña e paus uns Mira. alliños. Mira, ahora por outro lado, aquí vamos marcar tamén solo un pouquiño os langostinos, langostinos, que xa che digo que son, fíjate, con 5 langostinos vamos comer 2. Vale, O perfecto. sea, é simplemente marcarlos un pouquiño por cada lado Vale. e reservámonos tamén. Por qué? Porque así van aportando un pouquiño de sabor aquí. E xa sabes que a min Sempre che gusta. E as cabezas vas facer o de sempre, as cabezas Sí, as cabezas de vamos a marisco machucalas. E o que ten aquí ao lado, que está a piques de saírse por fora, é caldo. É o caldo de peixe. Caldo sí, de peixe. O caldo da raya. Que, por certo, os dous están facendo unha fideuá con peixe ou marisco. Eso é. Os dous. ¿No? Sí, porque a mí gusta máis a fideuá, así como o arroz me da igual, a fideuá gusta máis que se xa de peixe. Entón agora, pois aí botamos a ceboliña para que vaya pochando. Que guai. Pois imos ver que lle parece a convidada de hoxe. Imos chamar a nosa queridísima Marisa de Ferrol. Un aplauso para ela. Hola, Marisa. Pasa por aquí adiante. Boas tardes. Que tal, como estás? Ai, regular. Regular? Ahora mismo regular. Ah, estás nerviosa? Sí. Que va, por Home, que? bueno. Por que, ó? Non tens que estar Muchísimo. nerviosa, No, pero mira. mira, nerviosos teñen que estar eles, porque ti dixeches que xa facía tempo que non facías a fideuá, Sí. entón agora van ter que dar o nivel. Ai, sí. Home, e se non che gusta, A fideuá. a que fagan eles. Eles escolleron facer... Claro, van a facer a Sí, fideuá bueno, como a facer ti. os dous, sí. Bueno, moi Marisa. ben, moi ben. Moi ben, moi ben. Vamos ver o que está facendo Begoña. Veña, vente por Vamos aquí. ver a Begoña. A ver, Begoña, contalle un Boas, pouco como vai que ser a tal? túa fideuá. Pois, oi, que se me... Que se lle queiman. Exacto. Vou tostar un pouquiño os fideos, Sí. vale? Porque depois collen así moitos máis sabor e quedan un pouquiño crujientiños, que os vamos a rematar no forno. Estou facendo un sofritiño. Primeiro sofrín o allo e agora meteño un pouquiño de ceboliña picada. E ao mesmo tempo, pois cunha ceboleta, cortei así en rodaxiñas, para poñerlle despois antes de ir ao forno, así por encima, para que nos quede así moi bonita. Moi profesional. E os ajetes tamén. É que a mí me encantan os ajetes. Moi ben, Queda moi moi ben. ben. E por aí tes a lura, non? O Sí, chipirón. aí vamos. Vamos a botar. Aí vai. Así. Abundante, Gustache así, cargado de chipirón. Sí, sí. Sí. Lo que me chama a atención é que usa paella para unha cousa e as
Sí, a ti sabe que se che queime isto, Begoña. Begoña. Aí Aí va, aí va. vai. Begoña, ala, aí vai. Non lle pasa nada. No, me pasó al revés. Despois sabe, está está mellor. bo igual. Ten máis gusto. Ten máis gusto el que ten costra. Ai, vale, Sí, vale. sí. Como o socarrat, non? En plan, que Sí, teña así non lle costriña. pasa nada. Sí, sí. Moi ben, moi ben, Sí. moi ben. Vamos Si a a ti che apartar. vale ela tamén, eh? Sí, Así pues que- sí. Oye, eso es un puntazo. Eso é un puntazo. El dorarse y no quemarse. Fíxete como cheiran xa as luras, eh? Sí. Que ven a recende. Vamos Sí, a dar sí. caña para que nos collen así un poquinho douradiño tamén. Aí. Hai moito chipirón na túa zona, en Ferrol ou non? Ay, estos días creo que había algún problema, que no había... Non había nada. Que no Bueno. había... Claro, é moito temporal. Claro, polo Claro. temporal non Sí. salen, non No dan sabes pescado. nada. Claro. Pois mira, aí está a Begoña marchando xa eses chipiróns, ten por aí as ceboletas e os fideos apartados, vamos ver o de Xulio. Parece? Vamos a ver. Veña, pase por aí. Ponte aquí, pegadiña Moi aquí boas. a Xulio e que che conte. Hola, Xulio. Hola, moi boas, benvida. Encantada de conocer. Igualmente. Mira, pois eu estou preparando o sofritiño, ca cebola, aquí xa marquei un poquinho os gambós, os langostinos, perdón, máis os fideos, os teño aí tamén torradiños. E aquí vou facer de raya e langostinos, vale? Sí. Entón aquí agora teño a ceboliña pochando, voulle botar as cabezas para que solten Das todo o sabor, gambas. Moi ben, eh? eh? Aí está. E unha vez que Ele ahora empecen a soltar, machucas así e agora un vou poquinho. machucar, pero voulle botar porque tamén son- aquí un poquinho de tomate Sí, sí. relado que me vai axudar co sofrito. Vale? Entón, agora, según se vai evaporando a auga, eu vou machucando as cabezas para facer o sofrito, que é a base de tanto da fideuá como dos arroces. Isto vai ter moito sabor, Marisa? Isto vai ter moito sabor e moi rico, sí. muchísimo. Home. Y aquí preparando en el cazo, Ahí que está, le decía. Aí Aí está está. un caldiño de pescado, mira, teño a piel do tomate que relei e algunha cebola, e algunha ceboliña que anda por aí tamén, algunha punta da cebola, tamén lla botei. Moi ben. Ay, sí. Pois Marisa, chegou o momento no que nos digas cal crees ti que che pode gustar máis cando a probes. Podesme dicir unha, as dúas, ningunha, como ti queiras, eh? Ay, Así, sí. vendo así. No, que igual Nada. te chivas. Non me vou digo chivar, nada. eles. Non digo hai nada. ninguén vendo no seguro mesmo. No, sí. No, por si acaso no Non digo dis nada. Non te fíes del que De non momento é- no digo nada. Non é de fiar. Vale, pois non quere dicir nada Marisa, así que Marisa de Ferrol vouche pedir unha cousa. Dime. Tens que ir á zona de sufridores, sentarte ali naquela cadeira e despois chámote, vale? No me digas Sí, que, despois chámote, que ¿no? me chamas para allí. Pero non te castigo, eh? No, Non te castigo. castigada Tens que ir no. descansar nada máis. Bueno. Por aquí. Un aplauso para Marisa de Ferrol, que está con nós con a volta ao prato. Que maravilla. Vamos ver o de Begoña. Ai, Begoña, que o estás tintando. Mira. Vale, entonces... Xa está collendo color a tinta negra. Botaches de tinta negra, non? Sí, que encontras en cualquier supermercado. Sí. Vale. Porque a clave da túa fideuá é que sexa oscura. Oscura, claro. Claro. Negriño. Ai, que ben a retende, eh? Que ben cheira, eh? Oh, Isto é unha maravilla. Oh, Vamos a botar que os maravilla. fideos. Vamos falar con Rosa D'Arteixo, a ver que lle parece que estamos cociñando hoxe. Rosa, que tal? Boa tarde. Hola, boa tarde. Como estás? Ah, de maravilla. Tarde maravilla, verdad? Oiches? Todo de maravilla. É unha mágoa que non poda estar aí. Bueno, pero podes vir cando queiras, Rosa? Nós encantados. Nós encantados de que veñes. Oiches, Rosa, fideuá negra como a de Begoña ou dourada como a de Xulio? Eu, a ver, gústame as dúas, pero eu prefiro a de Xulio. Ah, a de Xulio, Para que despois ande queixando que ninguén di que as súas, que non sei canta, ves? Moitas gracias. Ves, Rosa, Mira, sabes o que pasa? Que pasa? Eu tive un fillo Sí? que viviu 5 anos en Castellón. E ali, tanto as paellas como As fideuás. Claro. Dáballe moito, non a fideuá máis a paella. Oiche, Rosa, vouche dicir unha cousa. Dixéchesme que é de Xulio, pero ti eres de facelas na casa ou non? Ou deixas que a faga o fillo? Sí. Vinda fixena esta semana pasada. Ah, mira, pois a semana... Pois podías traer unha receita aquí ao programa. Ves? Eu, cando Unha queiras. receita. Claro, pois tens que vir un día. Vale? Cando queiras. Veña, un bico xigantesco. Un bico. Chao. Un biquiño para todos vos. Chao, un bico enorme. Chao. Bueno, Chao, deixamos bico. a Rosa en Arteixo, deixamos aquí tamén aos cociñeiros facendo das súas, e mentras tanto vamos contar a Galicia 4 cousiñas, porque polo visto a fideuá inventou un cociñeiro que quedou sen arroz para facer paella, como da necesidade saen sempre as mellores ideas, probou cos fideos, e, mare meua, naceu a fideuá. Sexa isto certo ou non,
O prato empezouse a cociñar en Gandía na primeira metade do século XX. Fíxose famoso a partir dos anos 60 e hoxe é case tan popular como a pica e Shakira, máis ou menos. Habitualmente leva fideos, peixe e algún marisco. Co seu refrito, o caldiño e o seu chup-chup, é unha delicia, evidentemente. E, ademais, hai quen lle chega un mollo de alioli e tomate, outra maravilla da nosa gastronomía peninsular. Se a queres probar, o meu consello é cociña na casa ou vai ata Gandía. Ali fanlle unha troula por das grandes, como se fose Galicia. Concurso de fideuás. Fideuás xigantes é un pouco de soliño para quentar o corpo que ven sempre de maravilla. E vendo como chove hoxe, non faltan as ganas. Así que, se non podedes ir a Gandía, quedades vendo a voltas co prato, e polo menos forno. Sí. Forno de Begoña, Non me deixou nin acabar o forno, Vamos ao forno de Begoña. A ver. E sale o allo. Vale, sae o allo, pero canto tempo leva o allo aí? Mira, deste tamaño que non era moi grande, Vamos a apartar por máis isto. ou menos uns 40 minutos. 40 minutiños, non o Sí. allo? Vale. Hola. Mira. Hola, queda como se... Está blandiño. Blandiño de todo, non? Sí. E agora vamos a facer con este... Como a recén. A recén moitísimo. Potenciase moitísimo sabor. Que pasada, dicías Vamos facer unha salsiña de allo para acompañar a nosa fideuá. Dicías que ias utilizar nada máis 2-3 dentes. Sí. Pero despois, se te apetece, gárdalo e non tens problema ningún. Exactamente. Podelo guardar nun botiño con un pouquiño de aceite, metémolo na nevera, e témolo aí, incluso para facer unha tostada así de mañá ou así con un pouquiño de allo. Oiches, como a recén disto que estás facendo, Sí, cheira moi ben. Dabache a probar, pero ainda non está. Mi madriña levaba luriñas. Teño que ir ao forno, cañotas. A meter isto? Sí. Luriñas, levaba tamén ceboleta, non? Ceboleta Aí está. e uns ajetes. Vale. E necesita un golpe de calor no forno, canto tempo? Por máis ou menos uns 8-9 minutos, 10, depende do fideo do gordiño que sea, o noso era moi finiño, a uns 200 grados para que se nos poña así un poquinho de pé. E que queres de son? Quero un galo. Non? Iscallelura, meu rei! Iscallelura, my friend! Vai soar isto. Iscallelura, hey! Vale, vai soar iso. Vale, que soy Iscallelura, porque estamos facendo luras, claro, tiña que soar Heredeiros da Cruz e Iscallelura. Mira, Entón, vamos a quitar os alliños así. Isto é moi fácil, Mira. O de asar o allo está moi guai. Está moi guai, Eu sí. creo que... E na parrilla, vamos, que deixo un allo... Sabes a que me soa de que eu vin ou fixen algunha vez, ou eu vin así a algún colega ou tal, facelo, non sei se con allo ou con cebola nas brasas. Nas brasas, Verdad? sí. Nas brasas Hombre. pode ser que haxe xente que o bote. Sí. Eu tamén, cando vou facer unha parrilla, meto un. Ves? Porque así xa me queda pa tempo. Vale. Pero aquí vamos a botar un huevo, un pouquiño de sal. Vale, un ovo, un pouco de sal, aceite, 3 dentes de allo asados para darlle sabor, non? Todo isto. Sí. A fideuá de Begoña. Ai, Begoña, como tes isto? Sí. Espera. Antes de que arranque, sabes que podemos facer? Que? Repartir cartos. Unha pregunta de concurso. Aí está, unha pregunta de concurso. Quen cociña con chipirón ou luriña, como queiras chamarlle, na súa fideuá? Begoña. Quen é Begoña? Begoña Vázquez, eu. Quen é? Eu. Ti. Son eu. 664-48-349, chamen, por favor, señoras e señores, o a voltas co prato, 50 euriños en xogo, e agora, dalle gas. Aí está. Xa te marches. Non? Ya, sí. Marchamos con Xulio porque aquí non se pode falar. Deixamos a muller aquí traballar, veña. E imos con Xulio... Pois mira, eu xa botei tanto fideo como caldiño. E o caldo, normalmente a receta di que hai que botarlle o doble de caldo que de fideo. Eu voulle botando según pide. Cando espesa así un pouquiño, xa non lle boto máis. Vale. Vale, entón, entón agora... ti o caldo barrio faz como moitas veces cas masas, non? O caldo igual, vai pedindo, Claro, vai pedindo. vai pedindo. A fideuá vai pedindo, arroz é un pouco máis cabrito, pero... É máis... cabrito. A fideuá é daquela maneira Sí, tamén, sí. No, pero a fideuá... A fideuá é máis fácil, non? Claro. Non é que sexa arroz. máis fácil. Non é que sexa máis fácil, é que... Sí que... Nada, que me está... Tar ben, Que me está parando. Pasoulle algo na cabeza, chisparon os cables a Xulio, No, pero, que- escoita, o que a ver, podemos facer é contache. recordarlle á xente o que levaba a tua Vale, fideuá. pois mira, leva. Aí está. O pobre, hoxe... No, que non é o mira, seu está día. fallando. Non é o seu día, non é o día de Xulio hoxe, xa Ahora. está, aí está. Aí está. Mira, Eso sí, a pinta. leva Pinta. unha poquinha de cebola relada, Cebola. un poquinho de tomate relado, Tomate. a raya, Raya. os langostinos, o caldo de peixe O caldo de peixe. e o fideo. E un poquinho de pimentón. É o sofrito. O sofrito Sofrito xa chulísimo, maravilloso, a cebola. Mira, e agora, como está fervendo fuerte, vamos a deixar un minutiño ferver e ten que ir ao forno tamén. O Tamén forno como co é. gratiñador. Vale, como recende,
Querelo probar, mira. No, ahora non que ferve. No, pero... Espera que enfríe un pouco. Proba, non Vale. seas... Xa está, xa non queima. Non quero morrer, Xulio. Non morre só. Esta non vai morrer. Podo morrer de placer, gracias. Hombre, claro, está moi rico, Podo morrer de placer. Vamos a ver quen quere gañar 50 euriños coa pregunta de Begoña. Vamos alá. Hola, que tal? Boa tarde. Hola, buenas tardes. Como estás? Ben, Con quen falamos? Que ni me dixeste o nome ni nada, botaxe a falar e ala. con Ramona, Ramona de onde? de Vila de Cruce. Ai, eres veciña miña, Ramona. Sí, Eres veciña miña, Oh, va. Que tal? Como estades por aí? Xa fai moito frío, chegou a onda polar ou ainda non? chegalle ben, chegalle. Chegalle ben. No, ademais, como estades bastante preto dun balse de Porto de Mouros e aí cando pega, Pega ben, Non pega é, fuerte. sí, non é tontería, non é parvada ninguna. Bueno, pois vamos alá, Ramona. Quen cociña hoxe chipirón ou louriña na súa fideuá? Begoña Vázquez. Moi ben, moi ben. Que bonito mandar 50 euriños ao ladiño da casa. Pois moitísimas grazas por chamar. E Ramona, anímate un día e ven ao Valtesco Prato. Vale, moitísimas gracias. Veña, un bico xigantesco. Un bico para ti e para todo Vila de Cruces. Chao, chao. Gracias. Chao. Bueno. Fixadevos que bonito está o de Xulio. Ten que ir ao forno. Ten que ir ao forno. Así que vamos. Vamos alá. Veña. Vamos allá. Canto tempo? Nada, 3-4 minutiños 3-4 minutos. que colla un poquinho de costra e intentar que levante un poquinho o fideo. E nada máis. Vale, e mentres eu vou facer un pistú de perexil, que é un Un aceite aromatizado con perexil e un poquinho de allo. Vale. Vale, entón, teño que trituralo un bo rato para que tinte o perexil de verde, vai ser o que vamos utilizar despois. Entón vas facer moito ruido. Estásme dicindo No, non directamente... moito, un pouco. Estame dicindo que marche daqui, basicamente, non? Un pouquiño, mira, é simplemente Aceite, aí está. aceite, En cantidades, no, en cantidades non tanto, pouquiño aceite. bastante perexil, porque queremos que nos pinte o... Ahora necesitabas, Begoña, ten un allo, que non me quedou ningún. O allo, o batedor... A ver, Perfecto. Tamén o batidor? Perfecto. No, No, batidor xa teño. está. Xa está, ahora simplemente triturar hasta que se nos tinte de verde o... vale, pois mira, deixote triturando, vou falar co público, porque seguramente nos queiran contar algo os que viñeron hoxe de público, así que ti o teu, Xulio? Moi ben. Veña, tritura aí. Gracias. Vamos falar coa nosa querida Marisa, que andará por aquí. A ver, hola a todos, a todas. Hola, que tal, como estades? Hola, Marisa. Hola. Vou poñer aquí. Ai. Hola, Fran. Non te preocupes, que xa me poño xeonllos que estou moi adestrado. Estou moi forte, Marisa, últimamente. Moi ben, Fran, xa se ve. A ver, fortísimo. Marisa. Bob, Contame como estás vendo as receitas. sudo de verte a ti tan forte. Marisa, non me digas eso que me poño vermello, Vale. Poñome vermello. Vou contar unha cousa que a xente non sabe. A ver, dime. Pero Marisa foi profesora moitos anos en Galicia, que si? Sí. Foiches ou non? Sí. E ademais é asturiana, fixadevos que ben fala o galego, ou non? Claro. Ou non? Bueno, Aí está, de onde és? Teño dos xenros Sí. galegos. Galegos 100%. Entonces, aunque Claro. as fillas mías eran asturianas, Xa, pero xa están se compensou. tan asimiladas, xa está totalmente compensado. Compensou todo. E de onde és ti, de Asturias? De La Caridad, sabes? Non teño ni idea. Onde está? Pues mira, pasas el Ponte dos Santos, Sí. pasas Salave, Tapia de Casariego, Tapia de Casariego, sí, tal, muy conocido. y llegas a La Caridad, que ahí está. está a 11 kilómetros de Navia. Bueno, ¿Conoces Navia? Pero entonces tampouco estamos... Oiche, está moi preto tamén. Estamos en Occidente, Está claro. en Occidente total. Oi, pues mandamos un bico a todos os asturianos que nos están vendo ali. Manda un bico así. Eso. ¡Mua! A todos os asturianos. Aí está. Hermanos, hermanas, Ahí está. amigos, familiares, A todos, vecinos. a todos, aí está. Todos. Pois un bico para Mua. todos os asturianos que son irmáns novos, Ala. están aí sempre vendo a televisión de Galicia. Un aplauso para eles, un aplauso para eles. Gracias, Marisa, gracias. Vamos cos cociñeiros, veña. Vamos, que iso? Que iso? Dous fornos sabes? Dúas fideuás, dous fornos. Atención, señoras e señores, porque vamos a abrir a vez os fornos, Estamos? Estades preparados? Listos, listas? Unha, dúas, tres. Abrimos os fornos, veña. A mí faltame medio minuto. Estás de broma. Necesito Estás de broma. medio Por minuto. marcho con Begoña. A ver isto. Mira. Agora, vamos a poñer Hola. así os alliños que temos por aquí. Que pintaza, como che quedou sequiño por riba, verdad? Oh, Sí. Que Está pasada. bonito, está bonito. Está moi bonito. Pode ser que quede segunda incluso, ¿eh? Xa, máis abaixo imposible. Pode ser que quede segunda, pode ser, ou pode ser que gaño o Valtesco Prato, Sí. a ver que di Marisa.
Unha fideuá espectacular. Menos mal que non decide Julio. Sí, menos mal. Menos mal que non decide nunca. Porque senón... Fideuá espectacular, de Begoña na Voltas co Prato. Voulle pedir ao público que está connosco que lle dedique un aplauso a Begoña, porque o merece. Porque o merece. Vamos ver o de Xulio, a ver se está, a ver se se pode sacar. Sí, xa debía valer. Hola! Fideuá dourada. O ver me gustaba que levantara un pouco Fideuá máis, de raya, del agostino, espectacular. E vas a botar? Mira, ahora vou botar un pouquiño deste mollo verde, de perexil, que vai dar un toquiño así fresquiño, e un toquiño de allo. Simplemente perexil e aceite. E un dente de allo. E un dente de allo, trituramos e xa está. E queda con esa cor. E cambia o aroma, se cheirase, se recende, acércate, xa recende. Pois, Xulio, mira, non fixemos a túa pregunta de concurso. Pero facémola agora. Facémola agora. A ver, que peixe engadiu Xulio na súa receita? O que? Perdón. Que peixe engadiu Xulio na súa receita? Raya. Raya? Claro. A raya, como que nos divide con Portugal, non, raya. Xusto. Xa está, raya, non hai nada máis que dicir. Que peixe engade Xulio na súa receita? Chamade ao Voltas co Prato, 50 euros en xogo, 664-483-419. E agora, de paso que levantamos a nosa convidada, quero que lle deades un aplauso tamén a Fideuá de Xulio, que merece. Marisa, por favor, levántate, camilla por aquí, ven a xunta nós, ven por aquí, por favor, porque chegou o momento de probar no Voltas co Prato. Ven por aquí. Ai, ai. Como estás? Estás loca por probar estas... Loca por probar, verdad? Pois ven comigo, vente comigo. Estas delicias. Cociñeiros, vide tamén por aquí. Marisa, ponte aquí. Ponte aquí, por favor. Esa é a zona de probar, aí vai o de Xulio, esa fideuá dourada, podemos dicir. Perdón. Bueno, Marisa dicía que tiña unha receita fantástica de fideuá que agora non a facía, entón os cociñeiros queren conquistala a través do seu padal, a ver se dan ou non dan. Ui, Marisa. Ai, como estás? Ojalá probo esto. Cuidado co aspecto, tes que ir probando xa os dous, Marisa. Vai probando os dous, que mentres tanto vamos repartir cartiños, fixadevos que espectáculo gastronómico. Ai, eu morro. Espera, Marisa no, Marisa no, Xa que Marisa no, influir en min, No, eu non quero dicir nada. Ti vai probando os dous, a ver cal che gusta. Non queres influir en min. Proba outro, veña, aí está. Vamos repartir cartos mentres tanto. Ai, xa me tembla a man. Bueno, non sei. Hola, que tal, Teresa? Boa tarde. Hola, buenas tardes. Como estás? Bueno, moi ben. Pois veña, por 50 euros, Teresa, que peixe engade Xulio na súa fideuá? Raya. 50 euros que van para Teresa de Portas. Moi ben. Vale, gracias. Un bico enorme, Teresa. Gracias por chamar. Chao. Vale. Chao. Bueno, Marisa resucitei. Morreu e resucitou. Riquísimas dúas fideuás hoxe no Voltas co Prato. Espera. Vanme dar as maus e agora, Marisa, cando me tes que dicir quen gaña dos dous. Espera. Xa, Marisa, pero a vida é dura como o caño todo de verdura, é así. Mira, eu voume. Non podes marchar. Marisa, de Ferrol, nacida en Asturias. Quen gaña o Voltas co Prato do día de hoxe? A quen? Que? Votache ti. Eu non voto a ninguén que non probei. Eu sou o presentador, eu que non voto. Como dos galegos, claro, pero non decides a verdade. A vida é así. Para decir a contraria. É moi difícil, pero tens que escoller un. De eso se trata o xogo. Bueno, a escoller a Xulio. Xulio! Mato gaña o Voltas co Prato o día de hoxe. Un aplauso para él. Con esa fideuá dourada. Marisa, pasáchelo ben? Sí. Nos encantadísimos de que estiveses un día aquí con nós, compartindo esta fideuá, a túa fideuá. Moitas gracias por todo, porque me sentín... Como na casa. Pois moitas gracias a ti por vir e vémonos na próxima. Eso. Bueno, señoras, señores, nós marchamos. Recorden que agora teñen Hora Galega, teñen a actualidade. Vémonos mañán, martes. Chao, hasta loguiño.